Hiroshi, non nos queda outra. Temos que cantar a nosa canción, non che acorda? Aquela que íamos cantar o karaoke de solteiros. Que? Veña, que temos que salvar o mundo e como non cantes con xeito, divórciome. Sendo así... Cando era unha rapaciña, brincho meu corazón. Pero como eras un neno, xogaches co meu amor. Os meus sentimentos eran pra unha única muller, pois era a misa e a raíña do meu querer. Cantar e bailar, máis ben que mal será útil, ben seguro pra si vencer o rival. A ver se és candelerno no pensamento agora. Xa sei cal é o teu punto débil, cacheite. Meu sobaco non, por favor, que gordo!